Sí? Dime, sí, xa estás na oficina? Que pasou? Como que unha vella quere un préstamo para comprar unha moto? Que vella? Pero que vella é? Aurora? Pero como vai ser Aurora se Aurora ten 92 anos e está operada da cadera? Como vai comprar unha moto Aurora? No, sí. No, o préstamo dallo, pero ao 10%. Sí. Nada, estou aí, xa estou aparcando. Veña, hasta ahora. Buenos días. Buenos días. É para ti, cariño, buenos días. Buenos días. Teño que volver a Turquía que se me está indo o pelo para atrás, que me manden para diante outra vez. Vamos a ver, joder, non funciona outra vez, que non funciona a caldeira de agua quente, joder. A técnico, pagamos outro día e xa non funciona a caldeira. A madre que lo pariu hai que chamar outra vez. Non vou gastar outros 200 euros no técnico, xa che aviso. Que non hai agua quente, joder. Onde vas? Voume duchar a súa casa, a casa do técnico. Vas ir duchar a casa do técnico? Duchome na casa dela e mexo no bidé. A ver se así aprendo, tío. A ver se vai aprendendo. Que non é cousa do técnico. Ven aquí. Eu teñome que duchar antes de traballar. Tú non ves que eu non traballo nun sudo que traballo na Diputación. Eu teñome que duchar antes de traballar. Cortei eu a auga quente. Cortei na eu a auga quente. E iso? Porque a partir de hoxe ímonos a duchar todas as mañás en auga fría. E iso? Por qué? Por salud. Ah, por salud. Por dixenxe como se fora por joder, Non digo que non sea por salud, Pensei que era por joder. Que é isto? O almorzo. O almorzo. Auga. Quente. Hostia, non hai auga quente na ducha, pero para desayunar sí que hai. Pero que vamos desayunar auga quente. No, a auga quente é para desayunar a cúrcuma porque así a cúrcuma é máis beneficiosa. Ah. A cúrcuma. Esta é a cúrcuma. Correcto. Pensei que cúrcuma era un lateral da selección española, un que ten así o pelo... Non é cúrcuma. E isto vai vía oral. Sí. Pero que parte non entendiches de que a partir de ahora imos desayunar todos os días cúrcuma con auga quente? Porque con eso vives muchísimo, claro. Pois sí. Putada que non te apetece vivir, pero... No, tráeme as magdalenas, a me veña. Que non hai magdalenas, Antonio. Que esto vinlo eu a María... A que lle biche tú isto? A María Pombo en Instagram. Cuidado. Dixo que a cúrcuma que ten moitos beneficios antiinflamatorios. Dixo E co María- que lee esa muller. Hombre, ¿dónde o leería a María pues Pombo, entenderá. ¿Dónde o leería? Bueno, pois, vamos para allá que a cúrcuma. Só vai empapuzar, Ese é un croissant. É un croissant. E logo
Tú non tomas cúrcuma? Eu non estou inflamada, Antonio. Céntrate. O sea que non estás inflamada, porque que pasa? Que eu estou inflamado? Estou inflamado. Estou inflamado. Pois estaba máis inflamado cando me levantei, agora baixoume un pouco. Cando me levantei, estaba bastante inflamado. Ahora. Vamos, ca cúrcuma a tope. Me están esperando. Viña. Oh, bueno, espera, vou cambiar a chaqueta. Para. Non sabía que eras Madonna. Hostia, pero este ano no banco vades moi a cañón, No. Ai, que che pullaron o micrófono na chaqueta. Dime, cariño. É que me vestín a oscuras. Vestichite a oscuras? Como a ortiga. Igual, tamén se viste sin luz. De verdad. Ai, é o meu jefe. Toma, collelle ti, dille... No, pero collelle, dille que estou aparcando. ¿Qué tal? ¿Está aparcando ahora mismo? Sí. ¿Vais a duchar? Aparcando autocaravana. Claro, sí. Sí. Claro, no. Está aparcando autocaravana. Non se preocupe que chega a tempo. Non hai problema. Usted, mira, eu traballo na Diputación. Entro a traballar ás 9 e estou aparcando 10:30 a 11. Y no pasa nada. Claro. Venga. Chao. Joder. E allí para dentro que non hai porta, son películas, entre. Que tal? Moi buenas. Estou liado ahora que a cúrcuma non lle podo. Son Sergio, o profesor do seu fillo. Ao profesor do chaval. Sí. E usted que é profesor, usted sabe que mierda é a cúrcuma? A cúrcuma, Sí. por suposto, claro que sí. Que é a cúrcuma? A cúrcuma, tamén chamada temérico, Sí. é unha planta de orixe vegetal. Ah, porque hai plantas de origen animal. É unha planta de orixe vegetal da familia dos Sí, dos tres. característica do sur. Xa está, é un profesor de gallego, non? Sí. Pues nada, pues tranquilo. Díalle pa diante e isto non pasa nada. Sí. Toma de unha muller que me dixo que era... Díxome que era moi boa pa cúrcuma, que era moi buena. Moi boa para inflamación. Para Eu almorzo inflamación. todas as mañás Sí. sempre vaso de cúrcuma con auga quente, Oh, boísimo. agua quente, precioso eso. Si pasa que teño medo de metela na boca e non poder volver a falar en 3 ou 4 horas. Pero bueno. Pero é moi beneficiosa. Sí, ten que ser moi fuerte, Pasa que despois hai que botala, Eso é verdad. Bueno, Mira, dígame. sí, veño porque, bueno, o seu fillo pequeno está enfermo ou algo. No, que eu sopa, no, é medio tonto, pero que sea enfermo, no. Porque que pasou? Home, pois Está que... na escola, no? No, por eso estou aquí, que non está na escola, non veu o instituto. Como? Non veu o instituto. Non veu. Non foi. Pero eu estaba no instituto, entón non veu. Ah, pa usted non veu. Claro. Pa mí non foi. Sí, bueno, E técnicamente sí. coincide que nin foi nin veu. Exacto. Entón non está, non é nada. Entón non o busque, que non está. Si non veu nin foi... Bueno, non pasa nada. Non pasa nada tamén agora en que po que queda de curso, verdad? Agora po que queda de curso tampouco non pasa nada. O curso acabou en xuño. Vale, sí. Acabou en xuño, pero se acabou en xuño aquí ten que ir agora a fumar porros, aquí ten que ir. É que esta semana empezou o novo curso. Claro, é unha nova... Acabou un curso e xa ven outro Claro. encima do outro. Hostia, joder. Sí, sí. O sea que acabou en xuño o outro. E agora ven o novo. Agora ven outro. Sí. Pero o outro acabou en xuño. Sí, sí. Non o foron a buscar en xuño? Que xuño hasta houve Eurocopa, houve 1000 movidas e non me di en cuenta. Pero bueno, digo unha cousa, se non o fomos buscar en xuño, ten que estar ali. Ustedes cando pecharon en xuño non miran a ver se queda algo
sempre hai que mirar se queda algo fora. Ali, Eu unha vez cerrei a petrina, quedoume un huevo fora, bumba. Hai que estar pendiente sempre de que quede algo fora. Ali non quedou nada, din un manguerazo Non quedou nada. e non había nada. Non quedaba Ten que chaval. estar aquí. Ten que estar aquí con Home, nós. debería, digo eu. Sí, debería, pero non está. Quer dicir, eu non o vexo. Somos tantos na casa que, claro, tamén a verdad. Teñen moitos fillos? Eh? Teñen moitos fillos? Aquí na casa somos, mira, entre fillos, padres e madres, 3. Entre fillos, pais e nais, 3. E hai 2 que non se falan. Cuidado, Bueno, entendo que ten que ser moi difícil para vostede perder un fillo. Aquí estamos para o que necesite. Acompáñanos. É duro perdelo, sobre todo se é un fillo que foi, como se dice, buscado, querido, non? Ah, que non foi buscado. O noso, que iba a ser buscado cando o fixemos non estaba nin súa mãe na casa. Que este que buscado vai ser. Como? Foi no hai 15 anos, no Mundial, cando marcou o gol Iniesta, que alegría, baba, pim, pam, pum, pam, pa, toma la casitos, bumba. Vale, vamos a Aí está. centrarnos. Sebrais. E ahora que pasa? Non foi un fillo buscado, pero aquí deuselle de comer prácticamente todos os días, Prácticamente. Aquí non lle faltou nada e prácticamente cuidouselle sempre como se fora da casa. Tratóuselle como un da casa. Vamos a ver, Sebrais non está aquí. Sí. E non está na aula. Non está. Habrá que buscalo. Nin foi nin veu. Sai que atopalo a saber súa nai, porque súa nai sabe onde ajacha todo. Antonia! Antonia! Que Antonia era miña nai, mona. É que a boto tanto de menos desde que morreu a súa mai que, claro, acórdome. Como é tú? Chefa, eso, chefa. Chefa. Tomaches a cúrcuma. Non poden porque unha frase é unha frase eu, entón teño medo a meter a cúrcuma na boca e non poder falar en 15 ou 20 minutos. Vale. Non pode, non me deu o texto, non me deu. Quen É o profesor, o cativo onde está Brais? Brais, Brais. Fillo, sí, son Sergio. Sí. O cativo onde está? Non vai estar, está na clase. Non foches buscalo ti? Quedaches en ir buscalo en junio. Eu pensei que ibas tú. Estaba lle comentando que, claro, Brais non está na clase, aquí tampouco. Non veu, nin veu, nin foi, disque. Foches buscar o neno en xuño? Non foi porque... Ostra, tamén hasta un día que quixen e chovía e ao final... Primeiro olvidas a ITV. Valo deixando. A ITV do meu coche. E ahora o neno. Hombre, por favor, eres un desgraciado. Así que me parió. E onde está ahora o neno? Eu pensei que estaría aquí, xa dixen un par de veces que na clase non estaba. Sí, na casa non está, aquí na casa tampouco. Xa comentei. E onde está o noso neno? Tranquila, non te poñas nervios. Onde está pasa o noso nada. neno ahora? Se se perdeu o neno, a culpa é túa. Por querer ter un fillo único. Se fixéramos como a Bertín Osborne, que ten 15 ou 20, non daba igual un máis que un menos. Tuvo outro día Bertín Osborne con Eva Iglesias na Gallega. Canto lle pagarían? A quen? Canto lle pagarían a Eva Iglesias por aguantarlo? Madre de Dios. Sí ou non? Pensei no eu, Pensei no eu. Ustedes non... A nós danos igual, que tampouco lle tiñamos moito cariño. Se teñen outro suelto, outro cativo suelto... Que outro suelto? Non quero ningún Poñémolo suelto. nós, que seas No! europeo, millón. Eu quero o noso fillo. Ai, Dios mío, eu... Podes comer a cúrcuma dunha vez? Que non podo porque, en canto a como xa non podo falar máis, entendes? A ver, Que me dera a min comer a cúrcuma que ten un aspecto maravilloso. Esto, se che sabe o PVC, isto vai che saber seguro. Dime. Non viron o seu fillo en todo o verán? E que o verán hai tanto lío en verán, tantos conciertos de Ortiga. Ao mellor está nun concierto de Ortiga. A ver, a que, por exemplo, a playa xa non queres vir con nós. Estame dicindo entón que non viron o seu fillo en todo o verán e aquí siguen Pero é como que ten 15 anos. Os chavales que non teñen 15 anos, ao mellor o ves e non te das cuenta. Como non falan, solo fan. Brais, vamos ir a casa de la abuela. Brais, hai que coller o libro para estudiar, Non me rayes, non me... Un día dixo ya seu abuelo, bro, meteu unha mano do hostia seu abuelo, que o puxo bailando. Bro, a teu pai, fora. Mirad unha cousa. A seu pai, dice, que pasa, bro? Pam, pam. Por la mañana café, por la tarde ron, pa, pa. Sí. Joder.
Ai, Dios. Mirad unha cousa, é que no bacharelato é importantísimo levar a materia o día dende o primeiro día, porque senón acolles no Normal, hai que primeiro empezar xa co primeiro día, claro. E cantos días van de curso xa? 3. O curso está perdido xa. Aí xa non... Que non merece a pena, non merece a pena. Porque se hai historia, por exemplo, xa te perdiche o neolítico, e sin o neolítico non vas a entender o paleolítico. Entonces, de que che sirve nada? Pois, o pobre quedará pa andar polos bares cantando un limón, mi limonero. Quedará pa que vai. Mi limón, mi limonero, entero me gusta a mí. Un francés dijo oye, e un inglés dijo lala. Podes tomar a cúrcuma dunha vez. Que te estou dicindo que non podo porque tócame a falar moi rápido. Se tuverdes vos textos solos que eu pudera tomalo, pero non me dá. Vamos a ver. Juan, vou por churros. Vou por churros. Que? Quen é? Quen é? Brais, Quen é? Lipi. Quen é? É o noso fillo. Será o teu e de Benzema. Meu non é. No. Será de Benzema. Amigo. Que susto Meu me no, dei. ¿Dónde estabas, cariño? En mi habitación. Será de Benzema e a madre será la miña mal. Digo, pero... No. Escoitáchelo. Que dixo? ¿Dónde estabas? En mi habitación. En mi habitación, no, que está aquí o profesor de gallego. Como se di en mi habitación en galego? Como se di? No meu cuarto. Un aplauso para o chaval. Gracias. Sí, porque ahora me acordaba. Dios mío. Cariño, que igual non te deches conta, pero empezou o curso xa. Ya, es una rayada, bro. Tú sigues dicindo, bro, que vas a levar unha mano dos pies. Mira, Brais, vais a encantar a materia de primeiro de bacharelato. Que van dar? É fascinante. Que dan neste curso? Neste curso imos comezar cas oracións subordinadas. É todo un Date espectáculo. pendiente das oracións subordinadas, que eu nas aprendín e non poden entrar na Citroën. Por eso. Estar pendiente. Unha cousa. Se ve usted que en xuño non nos damos cuenta de ir por él, máquina pa diante con él, que non, quer decir, máquina pa diante. Vale, Aí xa está. Venga. Listo. Chao, Brais. Fascinante aventura. O coñecemento. Gracias. Muy ben, o chaval, E a cúrcuma? Pero es que xa acabou. O sketch sí, pero a cúrcuma non a tomaches. Pero eu non teño que tomar. A cúrcuma era para o sketch. O sketch xa acabou. Quer dicir, quen tomaba a cúrcuma era o personaje do sketch. Se non tomou por as circunstancias que fora... A ver, eu ahora mismo son Eva. Ti eres Roberto Vilar. Persona. Vale, pues Roberto Vilar ten que tomar a cúrcuma. Non lle veixo sentido. Eu creo que sí, porque dicían no sketch que era moi beneficiosa. E antiinflamatoria. E que va a cúrcuma... E está toda Galicia esperando que te comas a cúrcuma. É que va a cúrcuma teño medo de entrada e de salida. Teño medo... Que sí. Va por ustedes. Mete un vídeo ahí. No. Mete un vídeo.